tratar deste autor é transitar pola historia, polo presente e polo futuro da fotografía. Fotógrafo e comisario, autor e investigador, artista e editor, este autor transpira fotografía desde todos os vértices do pentaprisma. Da súa mente, da de algúns outros colegas, xorde a primeira fotobienal de Vigo, aquela que en 1984 se encargou de dar unha visión global do panorama da fotografía en Galicia. Ao tempo que a fotobienal ia facéndose un oco entre os grandes festivais fotográficos, este autor pon a súa pegada de prata no discurso da fotografía contemporánea. Nada lle quita a ilusión a este loitador da vella garda que continúa mirando máis aló do que outros ven e soñando cunha fotografía do mundo moito máis xusta e solidaria. Eu, cando estudiaba matemáticas na Facultade de Santiago, daballe clases particulares a un rapaz que estaba estudiando farmacia, non? Entón, a este non lle interesaba para nada a farmacia. Entón, eu convencí que lle plantara cara á familia e que se fora a estudiar cine, que era o que quería. Bueno, pois, como profesor foi moi bueno porque logrei que a familia lle deixara estudiar cine, non? E el, en cambio, pois, me contagiou a historia esta da fotografía. Con el empecé a revelar e tal, e, bueno, pois, a partir de aí xurdiu todo. Bueno, eu son dunha xeneración que creo que éramos todos autodidatas, non? Na nosa xeneración, pois, os que estudiamos unha carreira, estudiamos carreiras que non tiñan nada que ver ca arte, ni ca fotografía, ni con nada polo estilo, non? Bueno, pois, tiñas que arreglártelas como podías, e aqueles, cando empecé con algo desto, eran os anos 70, é dicir, antes de morrer Franco, entonces, bueno, pois tampouco había exposiciones ni nada por estilo de fotografía, e foi despois, cando empezo a traballar eu en fotografía e tal e cual, e empezo despois a ver algunhas cosas, a comprar libros fora, no estranxeiro, e, bueno, pois xa nos anos 80 é cando se produce, bueno, pois un desenvolvemento desto, non? O primeiro traballo, digamos, que non teño descatalogado é Paisaxes, que realizo entre o 89 e o 91, non? É dicir, no 91 eu tiña 40 anos, non? É dicir, que claro, comparas coas xeneraciones de hoxendía e aos 40 anos teñen xa moita obra feita, pero claro, pois está a Facultade das Artes, por exemplo, viron exposiciones dende que naceron prácticamente aquí. Nos en aquel momento non había nada deso. Entonces, claro, pois é moito máis tardío. Eu sempre vivín de ser profesor, durante 24 anos profesor de matemáticas, bueno, tamén daba imaxe nun instituto, e despois, bueno, na facultade, xa unha vez que puden deixar o instituto e puden deixar a docencia das matemáticas. Hubo un determinado momento que a mí, pois, non me interesaba a docencia das matemáticas, pero prefería vivir de eso e tener toda a libertad do mundo. Eu quería facer o que me viera en gana e non estar supeditado a encargos. É dicir, a liberdade é moi cara e eu pagaba, pois, levantándome todos os días ás 7:30 da mañana a explicar matemáticas.
panorama fotográfico do Estado español nos anos 80 se caracteriza polo branco e negro, todo. É evidente que a historia da fotografía é fundamentalmente en branco e negro. A fotografía que non é fotografía comercial. A mí o que me chama tamén moito a atención e me interesan moito son os fotógrafos británicos, non? É dicir, Paul Grellan, Martin Parr, toda esta xente que traballa a cor, non? Entonces aí vexo por primeira vez un uso da cor moi diferente ao que facían os coloristas italianos, Franco Fontana e demais, non? Pero entonces, claro, empezar a ver esta obra, empezar a ver este outro uso do color, en donde o color, bueno, pois é un instrumento máis, pero non é o fin en si mesmo. Entón isto me fai replantexar a miña visión, me amplía a miña visión e como consecuencia desto a miña obra cambia. A miña fotografía ten un interés documental grande, non? Ora, non son reportaxes, é dicir, a miña fotografía non nace para cubrir un acontecimento, é dicir, ese é outro campo da fotografía, é dicir, outro espacio exclusivo diferente, é dicir, eu cando fago un traballo, fago pensando normalmente en unha exposición, en un libro, é dicir, para ser exposto nunha sala e para ser editado, non? Para mí é unha forma de relacionarme co que está ao redor miña. Entón, a fotografía é un medio que me permite expresar o que penso, o que sinto, e ao mesmo tempo, en o momento que te pos a traballar sobre un tema, o que te fai é profundizar o conocimiento dese tema, non? Te planteas unha serie de interrogantes, te planteas unha serie de historias, entonces por eso a fotografía pois, é unha forma de comunicación e unha forma de conocimiento. Evidentemente que as miñas concepcións ideolóxicas de alguna forma aparecen refletidas, non? É dicir, por exemplo, cando fago a serie Espantallos, hai un posicionamento claro con respecto ao que significa o feísmo. Hai un pequeno texto en Espantallos, no libro que editei, que é escrito por min, en donde me posiciona ante eso que lle chaman o feísmo, non? Cando fago Casas Doentes, e Casas Doentes eu o defino tamén como un axuste de contas coa arquitectura contemporánea. Eso, claro, toda esa serie de cosas aparecen aí o meu punto de vista ante as cosas que fotografía, ante o que me rodeo, non? Ou cando fixen derradeira sesión, bueno, o cine, para a miña xeración, foi moi importante. Era a actividade lúdica colectiva máis importante que había, conxuntamente co baile, mediados, bueno, na segunda metade do século XX. Entón, bueno, pois tamén ver esos cines abandonados, ver que xa desaparecía o cine como un espectáculo colectivo, xa pasaba a ser unha actividade individual ou familiar, non? Pois eso me levou a facer derradeira sesión. Entón, bueno, pois é un pouco o que me leva a facer unha serie. Tanto como exposiciones miñas, como comisario, pois organicei centos de exposiciones, podo decir, non? Entón, para mí xa é como unha cosa habitual, como unha forma natural de mostrar unha obra, seña dos outros como comisario, ou sea, unha obra propia. Evidentemente que aí tamén pois, fui aprendendo coa práctica, a forma en que montábamos no anos 80, cando comezamos coa fotobienal, pois non é a mesma que podo montar hoxe. Pero, bueno, nós tamén sempre tivemos un sentido de romper con a exposición lineal que caracterizou a fotografía tantos anos, non? Eu vivín nas 4 provincias de Galicia,
pero o meu punto de referencia é a ría de Corcubión. Aínda que nunca vivín aí todo o ano, dende pequeno, sempre fun a veranear aí, e, bueno, pois no ano 80 construí unha pequena casa, e aí paso non solamente o brao, vou constantemente ali, non? Ese territorio está habitado por persoas, entón ali hai outras cosas, aparte desa belleza natural. Por eso, cando eu fotografío, me interesa que de alguna forma quede refletido eso, e cando fago crevas, o que pretendo desa forma, incluso unha forma metafórica, é achegarme ao imaginario colectivo tan potente que hai en aquela zona, porque era unha zona pois moi separada, con difícil comunicación e en donde pasaban, bueno, pues acontecimentos como moi extraños, porque era unha ruta de barcos e, claro, debido a la propia xeografía e ao clima e ao temporal e a todas estas historias, facía que houbera pues, barcos que se accidentaban e daba lugar pues, a situaciones pues, como moi extrañas, ¿no? Todas elas son negativos, pero a calidad que ten un negativo é moi superior a que pode tener a mellor cámara digital, desde o meu punto de vista. É totalmente distinto. E, claro, estamos falando negativo 6x6, de medio formato. Entón, esta está digitalizada e, posteriormente, a partir do ano 84 empezamos co comisariado da Fotobienal de Vigo e aí, bueno, pues me permitiu estar en contacto pues, con fotógrafos dos máis relevantes a nivel mundial, ¿no? Cuando aparece a Fotobienal, a fotografía non era considerada, xa non digo como un medio para realizar arte, sino como un medio que tivera unha dimensión cultural. Non se era consciente de que tiñamos un patrimonio fotográfico, que tiñamos unha historia en fotografía. Entonces, a primeira Fotobienal cumpliu estes dos objetivos: dar a coñecer, chamar a atención sobre que tiñamos un patrimonio fotográfico e logo, por outro lado, que había que dar unha visión global de Galiza como país e non quedarse en pequeñas localidades. En a segunda, trouxemos a William Klein, que nunca expuxera no Estado español, que tardou 15 anos en voltar a expor, e a Martín Parr, co proxecto La Resort, que nese momento era un bombazo dentro da fotografía documental. E empezamos co proxecto Vigo Visións, que consistía en traer a diferentes fotógrafos con distintas concepcións estéticas e de distintos países a traballar en Vigo, con total liberdade. Non se lle marcaba tema, ni se lle marcaba ningún tipo de exigencia. A cidade aparecería refletida na medida en que eles o determinaran. La concepción da Fotobienal era presentar, antes de nada, unha visión de todo o que estaba facendo en aquel momento en Galiza. Tiña unha dimensión internacional, porque lo que nos interesaba era facer a Galiza partícipe do debate da fotografía universal. Nos non mirábamos para Madrid, nos mirábamos para todo o planeta.